Foto de familia do acto de celebración do 30 aniversario da Asociación de Persoas con Parálise Cerebral de Lugo, que estivo presidido pola máxima responsable de Aspace, María Fernanda Arrojo. No encontro conmemoráronse 3 décadas de traballo pola inclusión social e a mellora da calidade de vida deste colectivo e das súas familias. Unha tarefa ca que colabora a Deputación, que achega 12.000 euros anuais para financiar o programa de estimulación multisensorial, que beneficia a 24 usuarios, principalmente nenos e persoas con grande dependencia. Aspace recoñeceu este compromiso continuo da institución provincial cunha distinción que foi recollida polo deputado de Medio Ambiente. Carlos López agradeceu este recoñecemento, eloxou o labor da asociación e dixo que é un deber moral e social apoiar iniciativas que melloren a calidade de vida e a autonomía das persoas con discapacidade. Este acto coincidiu ca conmemoración do Día Mundial da Parálise Cerebral, polo que se leu un manifesto baixo o lema da campaña deste ano, Envellecer, decidir, vivir. Salientouse a importancia de visibilizar os dereitos das persoas con discapacidade e a necesidade de apoios flexibles para garantir un envellecemento digno e autónomo.